O prazo do plan de axuste aprobado polo anterior grupo de goberno en Vilagarcía, liderado polo popular Tomás Fole, expira no ano 2020. Aínda así, desde Rabella aseguran que o Concello poderá liberarse da débeda 3 anos antes do previsto a comezos do 2018. Pero en que consistía este plan de axuste? Consistía nun crédito para pagar, débeda que naquel momento de situación de crise económica tiñan as administracións locais, os concellos, suscribíase un crédito e aparte o Ministerio de Facenda exigía unha serie de requisitos e de cumprimentos anuais, de regras de gasto, de débeda permitida e demais, que condicionaban bastante a economía municipal. Ese crédito estaba previsto cancelalo no ano 2020. O que lles interesa aos cidadáns é saber se esta liberación do plan terá unha consecuencia positiva para o peto dos vilagarciáns e efectivamente é así. Todos os anos había que incrementar nun 2% os impostos e as tasas municipais a todos os veciños e veciñas de Vilagarcía. Eso xa non vai ter que ser así. A posibilidade, ademais, que podemos prestar máis servicios. Antes estábamos moito máis restringidos por parte do Ministerio, por exemplo, a hora de solicitar un préstamo para facer unha obra. Agora os niveis de endebedamento do Concello están moi por debaixo dos que establece a lei, que están en torno ao 75%, e nós estamos en un nivel de endebedamento do 33%, polo tanto non temos esas restriccións que exixía antes ao Ministerio para poder, formalizar un crédito. A débeda que mantiña o Concello de Vilagarcía cos seus proveedores en 2012 ascendía a 4,4 millóns de euros, a maioría pequenas e medianas empresas. E agora o goberno liderado polo socialista Alberto Varela asegura que a correcta xestión das finanzas municipais permitiu que se xenerase un superávit que se destinará a amortizar o que queda pendente do crédito de 2012, que ascendía a 1,5 millóns de euros. Evidentemente un gasto responsable, non gastando máis do que se ingresaba, unha contención do gasto, evidentemente todos os, xa non por parte do goberno, os propios funcionarios e funcionarios do Concello de Vilagarcía fan un gasto moito máis eficiente de todos os recursos, non o que o fixeran antes, pero evidentemente a crise mudou moitos hábitos de vida e moitos xeitos tamén de traballar. Esta operación precisa do visto bo do pleno que se celebrará a próxima semana.